terceiro A e vou recitar unha poesía de Manuel María, titulada O río. O río pasa correndo, non se para con ninguén. O río canta pras cousas e canta para min tamén. O río canta pras árbores, pasareiras da ribeira. O río canta pros prados e pras nubes viaxeiras. O río a todos dixo cantar con oscuro ou claro son. A todos dixo cantar aunque lle escoiten ou non. Son Noa de terceiro A. Vou recitar un poema titulado O espantallo de Antonio García Teijeiro. Espantallo desfeitiño, pola choiva polo xeo. Non espante los paxaros que procuran os teus beixos. Espantallo envellecido, polo orballo, polo vento. Dalles calor os paxaros que aterecen nos invernos. Espantallo consumido, pola pedra, polo vento. Dime que os vas a beirar para que non teñan medo. A continuación recitarán sus poemas los niños y niñas de tercero B.